en San Juan de Tirán cando se fundou o club. Eu fui un dos primeiros que fomos buscar a trainera que nos deixou Meira, en unha trainera bella que chamaban a Trequiña, que estaba feita con tablilla e facía máis agua que unha cesta de bimbias. Cando chegamos aquí, desde Meira hasta aquí chegaba ya agua as bancadas, non fomos capaces nin de sacar para fora, quedou aí a enchar. E tamén no medio viña Pachi, que nos viñeron a chamar así polas casas o poxo. Fernández. Viñeron a chamar a min, a meu primo Jaime, a Panchito e tal, viñamos ese domingo, fomos buscar o barco ali. Depois, polas circunstancias que se deron no ano seguinte de expulsión do patrón e tal, pois veu a extinción e eu fui un dos fundadores dos Remedios. 10 anos despois, fui un dos fusionadores dos dous clubes. Aquí estuve 2 anos como entrenador de juveniles e máis de juveniles, no 93 e no 94. E despois fume por aí a outros menesteres hasta que volvemos no ano 2010. Queria facer a mesma pregunta que a Rique. Por que o remo e non outro deporte? Ben, no meu caso é fácil de contestar. Eu son de Rodeira. Ali na taberna do meu pai paraban os mariñeiros que eran os remeros da trainera de Tirán, que foi campeona de España no ano 61, subcampeona no 62, e tamén os vellos anteriores que formaron parte daquela histórica tripulación que nos anos 40 e 50 ganaba todas as regatas que había. Entón eu iso vivino desde que nací. Eu, de feito, teño así un recordo como unha foto grabada na mente de cando se recibiu a copa que ganaron, no Generalísimo na Coruña. Estaba no colo de meu pai e teño esa imaxe, tiña 2 anos. Teño esa imaxe na cabeza. Entón, mirar aqueles homens ali remando, entrenando, escoitar, mirar tamén os trofeos que había na taberna do meu pai, que os tiñan ali todos os daquela época. Entón, é algo que non sei, nunca practicara remo porque non había onde, aquí non había, hasta que se fundou o club, entón non pensei 2 veces. Si, señor, fíjate ti. Porque non había, tampouco me gustaba o fútbol a mí. E cantos anos tiñas ti cando se fundou este club? Tiña 21. Foi no 81. Pouco antes foi que boa? Sí, 3 anos. 3 anos antes, exactamente. Foi no 83 ou 84. E Meira? No 78, se non me equivoco, 79 ou 78. Anda, eu pensei que levaba máis tempo os clubs abertos. No, aquí non había clubes, había remo Pero cuidado que San Juan de Tirán, que eu, cando vin para San Juan de Tirán, había unha afición. Sí, nos Remedios tamén había. Remedios, San Juan de Tirán de Meira, había unha afición brutal. Pero esa afición viña por atrás, viña de cando os remeros, os mariñeiros aquí de Tirán, iban a competir a Vigo as regatas que organizaba o Náutico dos anos 40 e 50. E a trainera? As traineras tiñas daquela o Náutico, tiña 4 traineras de color blanco grande, de tamaño estándar, que mandara construir para iso. Entón o Náutico organizaba regatas, con motivo das festas de Vigo ou así, e iban era habitual a retesía entre Meira e Tirán. Era casi sempre ganaba Tirán, pero era habitual. Tamén había traineras en Espiñeiro, en Bouzas, que iban a competir aí esas regatas Bayona. Hai un rato e de aí é do que se nutre a afición de aquí, porque ainda quedaba moi viva a memoria na xente, por exemplo,